Imos falar de música en directo que, pois, como mellor soa a música, palo menos para un servidor e para moitos que escoitan todos os xoves aquí en Radio Culleredo no nome do rock and roll, unha guía musical para alegrarnos a vida e o alma sempre que chega a fin de semana. Repasamos o calendario de actuacións en directo que hai na comarca, a ver se hai algunhas interesantes. Nos guían neste camiño Fernando San Pedro. Moi bons días, Fernando. Moi bons días, pois sí, aquí estamos unha vez máis para como dis, guiar así un pouquiño, coller da man e a ver se arrastramos a algún ointe a salas de concertos, que é donde verdadeiramente se vive a esencia da música, non? Porque, a ver, está moi ben ir aos festivais, ir ás verbenas, ir aos macroeventos, pero onde verdadeiramente o melómano, eso o certifica, o pode decir calquera dos asistentes habituais ás salas, aí nesa distancia corta, a veces, pois, nunha sala chea ou nunha sala mediada ou nunha sala prácticamente vacía, eso dá igual. Hai que desterrar dunha vez por todas o mito ese de que este grupo non mete xente, non deben ser vos. Pois igual son mellores que os que estás pagando ti 100 euros por ver. O que pasa é que non teñen a fama, nin o marketing, nin tiveron a sorte, bueno, un cúmulo de circunstancias que non lles permitiron triunfar pois masivamente, non? É o que pasa, mira, facendo un paralelismo co fútbol. Eu estou convencido de que en primeira autonómica ou en preferente hai xogadores igual de técnicos que en primeira división. Pero por que non chegan? Pois por unha serie de circunstancias, porque non teñen os contactos adecuados, porque son un segundo ou medio segundo máis lentos que os de primeira, porque non teñen unha forma de vida que non casa co deportista de élite. Bueno, hai unha serie de factores sempre, non? Ese sería un exemplo. No cine, no teatro, pasa igual en todas as artes, na pintura, cantos pintores boísimos non se coñecen nunca, algún despois de morto, incluso, en vida pasaba fame. Pois isto ven sendo o mismo. Por eso hai que desterrar. A mí fastidiame moito cada vez que oigo eso de que só había 20 personas, a banda seguro que era unha merda. Pois non, señor. Non, señor. Mira, vos vou remitir e vou aproveitar para felicitar tamén a Tomi Desastre. Sabía que me ibas a decir, e te iba a decir eu tamén. Unha interesantísima entrevista, sí, señor. Sí, do Mardi Gras, que cumpliu, pois, dende 2012, que entrou ali ata hoxe, 14 anos despois, pois celebra os 2000 concertos programados baixo a súa xerencia, digamos, na sala, non? Os 2000, non concertos sumando que un día hai dúas bandas, outro día tres, non, 2000 eventos diferentes, 2000 concertos, 2000 días diferentes. E, bueno, pois, seguir máis lonxe, pois, saiu unha entrevista onte na Voz de Galicia, na que o seu titular recordo dos concertos boísimos na sala para solo 6 personas. Efectivamente, o sea, sí, señor. Ese é o titular, non? Pero, bueno, todavía queda moita xente reticente a pasarse polas salas, bueno, infinitamente máis barato, máis cercano, máis divertido, e vives unha experiencia, pois, totalmente diferente, verdadeiramente musical e personal tamén. Cantos amigos, canta xente nos coñecemos de levar moitos anos véndonos solo nas salas, e acabas facendo amigos que son afines, teñen os teus gustos, cos que vas a tomar logo unha copa, outro día quedas para cenar, outro día ides xuntos a un concerto en Santiago, e outro día te metes en esas rodas dos concertos heavies e te das empuxóns, non? Xuntos. Tamén. Hai pa todo. Como se chamaba eso? Que o dixeche hai uns programas? Bueno, se pode facer pogo, se pode facer Circle Pit, se pode facer Wall of Death. Madre mía, sí, os nomes tamén non teñen desperdicio, Pero, bueno, sí, tamén outro tipo de experiencias, por que non?
Bueno, que que a todo música forma parte do mundo musical. todo Todo no forma. nome do rock and roll, evidentemente, e todo Bueno, pues sirva isto para felicitar a Sala Mardi Gras, unha das nosas salas de referencia, a Tommy, o seu programador, máis bon amigo desta casa, non? sí, sí. É un dos responsables tamén de Quack FM, bueno, en xeral do asociacionismo, direi ben, asociacionismo coruñés, bueno, pois, sobre todo, pois, permítanseme a expresión, un tío de puta madre. Sí, señor. Bueno, en horario infantil, pero igual, le vamos a poner un pi y ya está. Exactamente. Bueno, reivindicando evidentemente a música en directo e, bueno, pues vaya As tamén salas? recomendamos esa lectura desa entrevista desta semana en La Voz de Galicia ao noso querido Tommy, pero bueno, que hai esta fin de semana así interesante? Hai moita cousa ou non? Bueno, hai cousas, ademais en días inusuais. Voume explicar e imos aló. Empezamos hoxe, arrancamos hoxe collendo a AP9 chegando hasta Capitol de Santiago, que en poquinho máis de media hora estamos ali, logo de aparcar é outro tema, pero bueno, hai un par de parkings ali tamén cerquiña, moi preto da Bueno, entrada a Capitol. Santiago é pequeniño, decir, aparcas nun parking, Sí, estás, non ten problema tampouco. No. E bueno, pois alá iremos hoxe a disfrutar da... Bueno, xa levaban un tempo sin vir por Galicia, agora que o penso, de 091, unha das bandas españolas de Granada, máis concretamente, desa movida, digamos, por chamala de alguna maneira, que ten Granada, que a verdade é que é unha das cidades máis musicales do país, non? De aí saíron e siguen salindo. Pero grandes grupos, así os primeiros que me veñen á cabeza, pues Miguel Ríos, por suposto, 091, La Guardia, Lagartija Nick, bueno, xa dixemos varios grandes, Ángela Judú, máis recentemente. Bueno, pois é unha das cidades que máis talento musical derrocha do país dende sempre, non? E bueno, pois 091 xa dende, mira, eu recordo velos no ano 95, creo que foi, no Playa Club. Daquela había pois 50 persoas no Playa Club, que por certo vai cerrar, non sabemos se definitivamente ou non, pero vai pechar a finales de xuño. Veremos a ver se logo máis adiante reabre baixo outra xerencia, pero bueno, non deixa de ser unha pena tamén, non, que unha sala tan emblemática, un local tan fora tan mal xestionado nestes últimos anos, que se acabe perdendo, non, porque é unha ubicación privilexiada, aos artistas, aos grupos lles encantaba tocar ali vendo a praia en frente, non? Bueno, pois a noticia eu entereime outro día, e bueno, veremos a ver que pasa con ese local. De momento, cesa a actividade, xa facía tempo que só abría para eventos, para cando tiña concerto ou outro tipo de eventos, e agora pois pecha, veremos si definitivamente, esperemos que non. Bueno, dito isto, 091 tocaron ali, mas creo que en 2 anos consecutivos, o 94 e 95, eu solo recordo creo que foi o segundo, do 95. E bueno, pouco despois a banda se desfixo, un ano despois, porque levaban xa media dúcia de estupendos discos, unha das bandas de rock español mellores de aqueles anos, pero que non chegaban a nada. E bueno, separáronse, seguiron cada un o seu camiño, e 20 anos despois, no 2016, o que se anunciou como unha reunión puntual de vellos amigos, como quen di, non? Os 4 orixinales, con José Antonio García, o cantante, e José Ignacio Lapido, xa autor de unha, bueno, tamén importante carreira en solitario, e como compositor para outros temas. Mira, me ven á mente unha grandiosa canción que se chama En el ángulo muerto, que escribiu para Miguel Ríos, por exemplo.
en su disco solo ou en compañía de outros. E bueno, pois se reuniron a ver que pasaba, e que pasou? Que esa vez sí que alcanzaron o éxito que se lles negou no seu día, e o que parecía ser unha reunión puntual para unha pequena xira, acabou derivando nunha estancia da banda que dura hasta hoxe, que 10 anos despois desa reunión, que siguen en activo, publicaron 3 discos dende entón, acaba de publicarse o máis recente, agora en febreiro, Espejismo número 9, que é o que veñen a presentar hoxe na Sala Capitol. E bueno, pois aí siguen, sin tampouco é que actúen en estadios, nin moito menos, pero sí están disfrutando do éxito que na súa primeira etapa se lles negou. E bueno, pues unha banda que seguro que todo o mundo coñece cancións como Que fue del siglo XX ou Ella está detrás de la puerta. Bueno, son clásicos xa do rock español de finales dos 80 e dos primeiros 90. Os novos discos siguen tamén tendo a esencia e o feeling, a personalidade, non, da banda de sempre, pero bueno, son un pouquiño máis tranquiliños, cun sonido roqueiro, pero máis adaptados aos novos tempos, lóxicamente, non? E bueno, pois sempre é un placer ver eu dende 2016 só os pude ver unha vez, e agora pois imos a pola segunda hoxe a partir das 9 da noite na Sala Capitol de Compostela. Así que para empezar ben, o fin de semana, un jueves non está nada mal. Non, ni moito menos o contrario. Bueno, pero non nos quedamos, témome que non nos quedamos en hoxe, non? Non, o que pasa é que esta é unha desas semanas na que o venres e o sábado e o domingo, incluso, imos dedicarnos a outros menesteres. Aí acaban as ligas de fútbol, hai estrenos cinematográficos, bueno, podemos dedicarnos, enfocar nos nosos esforzos do fin de semana a esas outras actividades, e o lunes temos concerto. Bueno, o lunes, vale. bueno, pues, como igual se ascende o Deportivo, pois hai moita xente de resaca e tal, bueno, pois que mellor que darse unha volta ata o Garufa, o lunes 25, para desintoxicarse e disfrutar dunha desas delicatessen de concerto, dun deses pequenos luxos que nos chegan de vez en cando, non? Esta vez, pois, gracias ao esforzo do ciclo, elas son artistas, bueno, outra vez con Tommy Desastre e Silvia Penide, agora como nova directora artística do ciclo, ciclo do que evidentemente pues, as protagonistas son as mulleres, que alcanza xa a 9ª edición. Esta semana pues, temos dous dos seus platos fuertes. Un este lunes, xa digo, no Garufa, a partir tamén das 9 da noite, con nada menos que a presencia de 2 membros da Rolling Thunder Revue de Bob Dylan, unha das bandas máis míticas e lexendarias dos 70, non? Incluso objeto dun documental titulado así, Rolling Thunder Revue, dirixido por Martin Scorsese no 2018, no que teñen pois presencia destacada os dous artistas que imos ter o luns aquí no Garufa, que son a violinista Scarlett Rivera, o baixista Rob Stoner, que tamén exerceu de director musical da xira de Rolling Thunder Revue e do disco en directo que se publicou por mor, bueno, como souvenir, ¿no? Como resumo para a posteridade desa xira que é o directo de Bob Dylan Hard Rain. Bueno, pues Rob Stoner, o baixista e director musical, tamén ven acompañando a Scarlett Rivera, esa violinista que Bob Dylan encontrou pola calle, pola rúa literalmente, pero é que é así literalmente, e a invitou a un dos seus ensaios e quedou pois obnubilado por ela, non? De feito, ela toca no disco Desire, que é un dos mellores e máis famosos discos de Bob Dylan. Ese disco xa estaba prácticamente grabado e as guitarras, os solos de guitarra, os riffs, corrían a cargo de Eric Clapton. Nada menos, bueno. Pois cando Bob Dylan descubriu a Scarlett Rivera,
tomou unha decisión importantísima. Quitou as guitarras de Eric Clapton e todas esas partes que tocaba mano lenta e as fixo tocar a Scarlett Rivera co violín. Jolín. E bueno, pois aí unha obra mestra, pois a canción máis emblemática é Hurricane, non o do Bayern de Múnich, non o xogador. Como dicía un amigo mío, Hurricane. Eso, a historia real, bueno, feita a canción do boxeador Rubin Carter, apodado Hurricane, Huracán, que foi condenado a prisión injustamente, non? Pois esa... É unha película con Denzel Washington, non? Tamén, Huracán Carter, efectivamente. Sí, señor. Ben puntualizado aí. Sí, creo que era, non? Non me acordo de quen a dirixía, pero sale Denzel Washington. Pois, se non me equivoco, igual ata o propio Denzel Washington, Sí, tú crees? Non quero meter a capiña agora mesmo, pero... Espera, déxame buscar no meu No, particular. xa estou buscando eu, non te preocupes. Xa está. No, pero eu teño coordenar a cabeza. Está, pues no, Norman Jewison. Norman Jewison, un director do Hollywood clásico. Sí, señor. Director tamén, pois, de outras maravillas, pois, mira, non sei por que a primeira que me ven á cabeza é Agnes de Dios. Pues pode ser, sí. con Meg Tilly, hermana de Jennifer Tilly, a novia de Chucky. Bueno, non estamos falando de que senón me empezo a enrollar No, aparte se nos vai e deixamos de recomendar concertos, que é o que hai que recomendar, bueno, sí. Pois, eso, o luns 25, no Garufa Club, pois aí estará Scarlett Rivera e Rob Stoner, acompañados do músico italiano Macca, multiinstrumentista, pues recreando esas cancións do disco Desire, de Hard Rain, ese cancioneiro inmortal de Bob Dylan, que además ven no momento preciso, porque a ver cantas cidades do mundo poden presumir de que o 24, o domingo precisamente, é o 85 cumpleanos de Bob Dylan. Caramba, xa lle choveu encima, O sábado no Mardi Gras, que tamén podedes acudir, vai haber un homenaxe con diferentes músicos locais, con Eduardo Herrero á cabeza, gran fan de Bob Dylan, líder da banda tributo de Highlights, pero bueno, tamén pasarán máis músicos, pois haberá un homenaxe local no Mardi Gras a Bob Dylan, non? O domingo lle deixamos que cumplanos, e o luns, pois, xa celebramos ese 85 cumpleanos coa presencia aquí de Scarlett Rivera e de Rob Stoner. Así que creo que o señor Robert Allen Zimmerman debería ter un detalliño cos coruñentos, non? Sí. Xa que tanto homenaxe, eu non creo que haxa moitas cidades do mundo no que homenaxeen así, No, seguramente Sinceramente o digo. Seguramente no. Sinceramente o digo, que temos ademais a dous dos seus lugartenientes de fai 50 anos, que ademais que o disco Desire cumpre 50 anos, e a Rolling Thunder Review, esa xira lexendaria que era máis unha troupe de artistas e performers. San Shepard estaba aí, non se sabe facendo moi ben que, pero andaba por aí. formou parte da xira. Sí, iba en plan cronista. Sí, bueno, oficialmente. Como podo ir eu, sí, xa. Tamén, pero aí ainda éramos, cuidado, demasiado novos. Estamos falando de San Shepard, bueno, un nome e unha referencia cultural nos Estados Unidos, sobre todo nos anos 60 e 70, que non se pode, que estamos a trivializar un poquinho, porque claro, estamos comparando con Dylan, pero bueno, a personalidade, a figura e o traballo no cine e na literatura americanas, cuidado, pero bueno. Sí. É máis famoso quizá como autor que como cineasta, pero como cineasta tamén como actor e como director, tamén ten unha carreira curiosa, Sí, no, por eso, pero bueno, a ver, pero en este caso, bueno, claro, ante Bob Dylan estamos falando de figuras distintas. Exacto. Bueno, pois creo que sobran as recomendacións xa máis. Scarlett Rivera, Rob Stoner, Bob Dylan, o luns no Garufa Club. Correde porque quedan pouquiñas entradas a día de hoxe. Aparte hai se acota un pouco Garufa, ao ser un concerto íntimo,
pois tamén vai haber unha zona acotada con sillas e mesas, o sea que vai haber menos aforo do habitual no Garufa. Me informen que quedan pouquiñas entradas, así que correndo a Goutic, WOUTICK, a facerse con cunha das que vayan quedando. Bueno, pues hai que tomar nota. Este evento que vai ser único. Único. Unha vez que pase o día, pasa a romería, así que... que máis que vou decir? Non me digas que te quedaches en blanco. No, é que estou pensando no que nos espera o luns e xa me desbordan as emocións. Bueno, pero temos un día para recuperar porque o mércores temos por partida doble, ademais. Sí, o mércores, o sea, o día antes de facer este programa, o próximo xoves vou chegar de resaca, xa te digo así, claro. Vaya semana que levarás. De resaca concertil, Sí, bueno, claro. Non o dubidamos, Bueno, pois por un lado, temos no Coliseum a xira de despedida fai escala na Coruña de Megadeth, unha das bandas legendarias do thrash metal, na que o seu líder, Dave Mustaine, pois formou parte de Metallica nos primeiros tempos, foi despedido con caixas destempladas por os seus compañeiros, e entón montou Megadeth, e non acadou o mismo éxito que Metallica, pero non lle foi mal. Gravou excelentes discos, bueno, pois leva tamén máis de 40 anos, bueno, o mismo tempo que Metallica, máis ou menos, un ano menos. Así que, bueno, é unha banda que xa pasou polo Resurrection, que tocou no Coliseo tamén xa fai uns anos, bueno, unha banda que sempre en cada xira prácticamente chegou a España, non? Creo que non debe quedar ningún aficionado ao heavy metal que non vira algunha vez a Megadeth. Bueno, pois agora se despiden dos escenarios e esta xira pasa son 3 únicas datas, Bilbao, Valencia e a Coruña, o sea, curiosamente, nin Madrid nin Barcelona. Bueno, Barcelona sí, porque actuarán nun festival en xulio, pero xa formando parte dun festival. Esta xira de despedida, xa digo, no Coliseo, unha das bandas máis legendarias do heavy metal, que eu personalmente a teño moi vista, porque a vi moitas veces. A verdade é que, sí, moi pulcro, son moi bons, moi cumplidores, pero que sempre o repertorio prácticamente o mismo de sempre, variando 3-4 cancións, dependendo do disco que estiveren presentando, e o resto todos os seus clásicos que todo o mundo quere escoitar, que como debe ser un concerto, sin grandes aspavientos de producción, nin nada, centrándose únicamente na música. Así que, pois bueno, unha cita ineludible, que non hai moitas ao longo do ano relacionadas co heavy metal no Coliseo, non? Así que, para que siga habendo máis, hai que acudir. E os que non vos guste o heavy metal, e prefirades outro tipo de sonidos, pois no Mardi Gras, tamén dentro do ciclo, elas son artistas, chegan por primeira vez unhas rapazas noviñas, un trío de Nova York, que se chaman Chochke. É difícil de pronunciar, é máis difícil de escribir. De escribir, te iba a decir, non? Sí. Pois escribe T-C-H-O-C-H-K-E. Jesús. É peor, máis difícil que o apelido do porteiro suplente do Barcelona. Chesney. Acabas antes dicindo o Fumeta, xa está. Sí, xa está. Ou Tec, como lle chaman Tec. É o porteiro, o único porteiro que vi na miña vida que está encantado de ser suplente. Bueno, home, está cobrando, non ten que traballar. No, claro. Bueno. Exactamente. Música, Chochi, como era? Churchill. Chochke. Este é un trío neoyorquino de 3 rapazas noviñas, colaboradoras habituais dos Lemon Twigs, a que podemos ver en Santiago o ano pasado, e tamén como a eles, pois fan un pop moi deudor dos 60, das girl groups dos 60, tipo Nets, Shells, Martin de Vandellas, incluso Supremes, bueno, con un toque Beach Boys, alegre, divertido, moi sesenteiras, xa digo, un pop luminoso e brillante, non?
bueno, feito ademais por unhas rapazas que andan sobre os 25 anos, pois ten todavía que non lles dé polos sonidos urbanos. Polo trap e o reggaetón. Exacto, eso xa é todo un mérito. Eu xa o valoro moitísimo. E bueno, pois xa digo, chochque, que significa chuches, o sea, as chuches, o sea, aquí tamén houve un grupo que se chamou Las Chuches, pero creo que hacían flamenquito pop deste tipo a SRG. É que a mí me soaba, ahora que o dís, a mí me soaba, pero non estaba seguro de que, dixen, para non meter la pata non digo nada. Sí, non sei se siguen existindo Las Chuches, pero bueno, nos chegan ahora chochque, dentro do ciclo de las hogartistas, xa digo, no Mardi Gras, o mércores, a mesma hora que Megadeth, bueno, pois veremos a ver que nos ofrecen esa ración que nos van dar de pop luminoso, non? Tan deudor dos sonidos dos 60 que sempre veñen ben. Sempre son unha garantía de bo rollo e de felicidade, non? Bueno, e con isto remataríamos digamos, o percorrido esta semana, porque xa non hai sitio para máis, porque xa estaríamos os xoves e xa estarías aquí os xoves, non? Exactamente. Bueno, pues me parece unha oferta moi variada e como que moi potente en algunhas das suxerencias, sí? ¿No? Sí. E como pechamos hoxe o programa? Home, teremos que pechalo con o máis grande, non? Digo eu, non? Xa que imos felicitalo nós tamén polo seu 85 cumpleanos. Non sei se nos contestará, eu penso que non nos vai contestar, tal como é el. Sí, yo imos perdonar esta vez, pero que señor Dylan nos está facendo un feo aquí aos coruñentos, eh? Oixe, lle mandamos o noso último disco, a ver se lle fai caso e non o deixa no hotel. Sí, o que para que non sei, ti que disco lle vas mandar, porque Bueno, oye, pues co que canto na ducha. Esa está. Bueno, comprendería que se lle mando eso, comprendería que o deixara no hotel e que non o levara para casa, pero bueno. Sempre yo podemos dar a Scarlett Rivera a ver si yo fai chegar. Ou se non que o quede ela. Se ela é máis simpática que Dylan, pois que o quede ela. Creo que sí, que vai ser millor así. Bueno, pois celebramos entón o cumpleanos de Bob Dylan, dun grandísimo da música, da cultura musical e en xeral, non? Das últimas décadas. Que tema eleximos? Aí elixes ti. Bueno, pois xa que falábamos antes del, pois creo que Harry Kane, por exemplo, o seu, non? Unha canción na que se aprecia perfectamente esos riffs de violín de Scarlett Rivera que escoitaremos ou nubilados diante dela o próximo luns no Garufa Club, xunto a outras moitas cancións, claro. Así que Harry Kane, Bob Dylan, Scarlett Rivera, e nos vemos o luns no Garufa. Pois moitísimas gracias como sempre por guiarnos, como ti ben decías, por esta senda no nome sempre do rock and roll en Radio Culleredo con Fernando Sampedro. Gracias, Fernando. A vos, unha aperta como sempre, un gran placer.